dedícome, eu son ama de casa, pero dedícome a mariscar. Eu canto máis traballo, nunca me canso de estar traballando na playa. Nunca, ao mellor costa máis traballo na casa, pero na playa nunca me aburro de estar na playa. A vida é moi dura, o que pasa é que te engancha. Engánchate porque, como dicir, chegas ali e ao mellor non faz nada, ao mellor colles medio kilo, vamos a poñer, que non aba. Este mañá non volvo, chegas a casa estás pensando en devolver mañán. O sea, é unha cousa que é un traballo que engancha, sabes? Porque ao mellor, eu acordome que dicía, bueno, mira, fixen 500 pesetas, mira aquí. E dices, Dios mío, acabar toda unha mañán para facer 500 pesetas, pero ibas no outro día, ao mellor só facías 2000. Non é ainda que o traballo é durísimo, O traballo de andar con a Ixade, andar aí agachada na maneira que andas, é durísimo. O meu marido cantas veces me dixo de que o deixara, buscoume chollos, un traballo nunha fábrica de rematar as chaquetas de lana. Eu fixen, pois, unhas 40 chaquetas, despois regalén chaquetas, e os cuartos que ganen das chaquetas a miña sobrinha, e non quise saber, porque eu estuvera moi mal de coluna. Pero, xa te digo, é un chollo que todo, claro, a juventud nada. Nin o recomendo nin a vos, nin a miña filla, nin a nadie. Porque é un traballo moi duro, sabes? Chegache, hai noites que vou para a cama estas manzanas, dormenche con... porque hai que facer fuerza que... O terreno é duro, teño un rastro bo, e todo tira polo... Pero tenche que gustar, non? Home, sí, eso tamén, porque hai quen vai a playa por decir que vai ganar punto. Pero é que a min xa me gusta tamén ir, unha cousa tampouco non quitado, mas teño aquela ilusión, non sabes? Ibas, home, berrejabas a alguén que chegaba ali sin carné, pero tampouco tiñas unha autoridade. Agora pagas un autónomo, xa estás declarada, tes un seguro, sabes, tes unha baixa se estás mala. Estamos un pouco mellor por un lado, por outro. Decías dos furtivos. Pero o furtivo, fíjate ti, o furtivo. Agora vas ti ali, un furtivo vai ali, está apañando, e eu berrejolle, pero ten que vir a policía, non o podo botar. Hai que chamar a Guardia Civil. Iso mismo vigilantes que temos, se non queren salir. E poden levar. E nós, se rompecenos unha ameixa ou un croque, non o podemos ter para casa. E aquí nin probalo podemos, porque xa temos ali uns remitentes, comprándolo ali, comprando, levando, e despois cántase na lonja pola tarde. O sea que nós pescamos unha cousa, pero non sabemos canto vale. Hasta que despois no outro día, mira como quedou isto. Antes levábamos un caldeiro e non podías traer 4, vamos a poñer que poderas traer 4 escondidas, agora non che deixan levar caldeira á playa. Tens que levar unha red, así moi transparente, e non é... Que se vexa todo. Sí, a cousa é fastidiada. Bueno, fastidiada por un lado, por outro. Que é o que levas facendo casi toda a vida, non? Toda a vida. Atendendo da casa e tratando de... Levar as dúas cousas, a casa, os fillos, Complicado, pero, filliños, como dicirche? E ao mellor non tiñas 1000 pesetas e ibas ali e traíalas. E o teu marido, ao mellor, pois mira, traballaba na construcción, pero ao mellor o que ganaba desta casa, pois se tiña que meterlo na outra para empezar. Entendes? E ao mellor chegaba e dixe, mira, pois tanto diñeiro, vamos a poñer, tanto diñeiro. Mira, para a ferretería, pa ali, pa ali, pa ali. E eu dicía, e para comer, bueno, para comer se sobras a lebreme. Que é moi diferente a... Eu sempre dicía, que me den a mí un sueldo de un obrero. Dicir, ao mes cobro tanto. Pero eu non podía contar con iso. Chamanche a casa, tal día tes guardia de tal hora a tal hora, ti non te podes negar. Un día podes ir
non podo ir, non vas ese día, pero tens que ir. Ti tens que facer as guardias que che pertenecen. E nós aí somos nós os que coidamos todo. Vigilamos, enfrentámonos á xente, porque sabes que ao mellor chegas ti, estás collendo berberecho, vouche chamar a atención, e ti, hijo, me dis quen son. Eu digo, son unha mariscadora, e ti que me contestarías? Entón, a veces temos así problemiñas, que os hai. Entonces, o problema é nós. Nós somos os propios mariscadores somos os que aguantamos. Non vamos á conveniencia, vamos ao moito e vas ao pouco. Porque nós vamos desde un principio ao final. Pero vas ver así que se acaba o mes de diciembre, vas á playa, vas ver o que hai. Ese xa se quedan aos lados que non quitan moito o carto, xa non é... Como nos metan mano así e non teñanos outra maneira de dicir, bueno, pois os días que non haba maré, facer outra actividade, que nos viñeran unhas axudas, non sabes, para limpiar a playa, pero senón non. Vamos limpiando, quitamos o morto todo, limpiamos todo o verdello que traxo, que xuntábase en motas, moito verdello, sabes o que é o verdello, tiñámolo que quitar, que quedaban en motas, limpiamos o verdello, limpiamos o morto todo, quitámolo dun lado, levamos ao outro, pero, Dios gracias, este ano temos marisco pequeno, que si se coida a playa como é debido, hai un montón de marisco pequeno, pero non se respeta moito, sempre están levando bolsas para as casas, nunca son fartos de levar. É do pequeno, si que era fora do grande, pero é do pequeno. E 1 kilo levo calquera 2 tamén, pero sempre quitando o pequeno, que ademais temos un montón de marisco pequeno na playa, un montón. E o furtidismo é moi... O furtidismo, cuidado. Eu acordo de ver a Chirla, que non sabes o que era, pero era como unha meixa media redonda, que houve aí uns anos, e se compraron destas planeadoras, para coller, collían, pero centos e centos de kilos. Quero dicirche, non eran como nós agora que dicimos, vamos, temos 3 kilos e marchamos para casa en que estea a maré para poder apañar. Antes non. Esa xente de Pansón aí se arrasou con todo. E aos poucos meses xa non houve nada. E máis, debe de ser que, a máis de arrasaren, matan moita porque van co can. E iso contamina a terra. Entón a terra se pudre porque dá ali. Pero mira, non todos somos mariscadores. Somos moitos oportunistas e poucos mariscadores. Aparte o mar, ten que gustarche. Non podes, se non che gusta o mar, é mellor que non veñas. É máis que bici. É algo que dices, non vou. Se che gusta, sí que vas, non és capaz de deixar. Atrae moito.